y abrir frente. Izquierda se te corta muy pronto, para toque fondo, tras izquierda de fondo con 80 y 70 vistas, izquierda 10 y 70 vistas, vámonos. Unha máis, e xa van 5 para Víctor Senra, desta volta copilotado por José Murado no Campeonato Xunta de Galicia de Rallys. Por unha vez, a meteoroloxía foi benévola co sur do condado e polo menos non fixo o típico e forte calor de outras edicións, aliviando un pouco unha carreira que no Deportivo, ademais de ter o Hyundai i20 World Rally Car no máis alto do podio, o esperado deixábanos outra intensa loita entre Alberto Meira e un Dani Verdomás, o que nesta ocasión tocaba a cara amarga do abandono o sufriron a saída de estrada. Ata ese momento, de Hyundai estaba a dominar fronte ao piloto de Skoda, que no Rally da Casa trataba de mellorar reglaxes e de recuperar confianza tras a saída sufrida no Rally de Pontevedra. O final, premio para Meira e Avelino Martínez cun segundo posto e un podio para un David Couceiro, que prácticamente daba por bo o cuarto lugar no que rodaba dende o principio da carreira. Un rally difícil como todos os surcos, non cometemos erros importantes e que pequenos erros de principiante durante todo o rally, varios, así que nada, ao final a victoria, puntos para o campeonato. Bueno, tuvemos que facer reglaxe porque levamos todo o ano correndo mollado, ainda non tiña o coche moi ben, ao final ablandamos bastante suspensión e pola tarde xa parecía que iba un poquinho máis a gusto. Hemos intentado hacer un buen rally sin tener sustos, sin tener ningún percance. La verdad que lo preparamos mucho todo, nos gusta hacer las cosas bien. Jorge Pérez fora de xogo desde moi cedo por problemas mecánicos co seu Porsche, os equipos da casa foron protagonistas nos postos de cabeza. Así Abel Pampillón e José Laje respiraban ao ver que as temperaturas non afectarían demasiado ao seu Mitsubishi e lograban ser cuartos na xeral e vencer na Top 10B. A psicología estuvo un pouco complicada porque xa levamos varios surcos sin acabar. Co tema que se saltaron na tarde un par de bandeiras rojas en dous tramos diferentes, estábamos un pouco en tensión a ver que iba a pasar. Nada, bueno, ao final, pois, nada, axudamos ya a Jorge no tramo a sacar o Porsche e tal, e ainda fixemos un poquinho de todo. O mesmo con Iago Martínez e Melisa Lorenzo, que deu un recital de velocidade na Top 10C e na Clio Trophy, onde conseguían a súa primeira vitória da tempada. Interesante estivo aquí tamén a loita polo resto de prazas de podio entre os rapidísimos Álvaro Pérez, Marco Lorenzo e Álvaro Castro. A verdad que un rally da casa, a verdad que tiñamos ganas de facelo ben, ao final a maioría dos patrocinadores son daqui cerca, e a verdad que un orgullo para todos, para o equipo, o rally da casa facelo ben, e nada, tuvemos sorte, corremos guai pola mañán, despois hubo algúns tramos que tuvemos que tamén dosificar, porque ao final ca roda e co calor, ainda fixo algo de calor, entonces tiñamos que, nada, dosificando e aquí estamos. A sorte mecánica agora sí acompañaba a Juan Carlos Pampillón e Cristian Álvarez, quen tamén, en casa, lograban subirse o máis alto entre os equipos da Pirelli AMF, no que Carlos Conde sigue sendo moi regular para manterse á fronte da clasificación. Ganar en casa es ganar en casa, creo que todos estos se lo merecían y estoy más contento por ellos, por darle esta victoria y creo que a Cristian también, que por el hecho de haber ganado, ¿no? Y poco más, muy contento. Onde non houbo sorpresas foi na Dacia Sandero Eco Cup. Está claro que Miguel Galloso e Carlos Guitián teñen esta copa da súa man e así o demostraron unha vez máis cunha contundente vitoria a distancia dos seus rivais. Sí, por ahora a verdade é que estamos, non nos podemos acostumbrar a isto porque obviamente hai que combinar o ritmo pero tamén ter suerte, por ahora estamos latendo nestas carreiras, pero bueno, ainda quedan dúas con maior coeficiente, así que hai que seguir xa pensando un pouco no campeonato.
O volante FGA era a última copa que puntuaba no sur do condado e esta está prácticamente sentenciada. Coa vitoria colleitada nesta cita, Ángel Vizoso e Diego Rodríguez teñen pé e medio no título desta tempada. Os lucenses quedaralles rematar a faena á volta do verán. Sí, tería que botar contas, creo que con acabar outro rally prácticamente xa está, así que o seguinte na última de descanso que temos unha romería en Viveiro que non queríamos faltar e despois xa ir a Carballiño a rematar, e se non pode ser Carballiño, pois San Froilán. 69 equipos no parque pechado final, moito público nos tramos. O Campeonato Xunta de Galicia de Rallys tomase agora un pequeno descanso ata finais de agosto, no que regresará co histórico Rally de Ferrol.